O Goberno Central promoverá a construción de vivenda pública en Pontevedra a través da nova entidade estatal de Vivenda e Solo. O delegado do Executivo de Pedro Sánchez en Galicia fixo este anuncio dende Valdecorvos, pero sen ofrecer máis detalles. Neste barrio comprobou o avance das obras dunha das promocións de vivenda pública que impulsa a Xunta co apoio de fondos do Estado. Que tal saúdos? Agresión a un policía local en Ribeira. O axente resultou ferido tras ser agredido por unha parella de delincuentes habituais. O policía sorprendeu o individuo roubando en varios vehículos. O ladrón tentou fuxir, pero o axente alcanzouno, resultando atacado por este e a súa parella. Un grupo de familias de Vilagarcía con fillos con necesidades especiais reclama crear un programa de natación adaptado na piscina municipal. Piden que se adapten esas instalacións de Fonte Carmoa para esta proposta e se contrate persoal especializado. Este xoves levarán a súa demanda ao Pleno Municipal. Visita da deputada de Educación e Mocidade da Deputación da Coruña ao Conservatorio Municipal de Música de Noia. Joia Neira destacou o apoio do Goberno Provincial ao financiamento destes centros. No caso do Noiés, cunha achega de 25.000 euros. Pontevedra recupera o galegote. Tras un ano de ausencia, o Festival de Música en Galego volve aos locais da cidade. Será os días 24 e 25 de abril. O cartel inclúe nomes como Eladir los Seres Queridos, Kid Mom, Chicharrón ou Porto Santo. E a Asociación Agape organiza este sábado en Ribeira o seu mercado solidario. Instalarase no malecón en horario de mañá e ofrecerá produtos artesanais do máis variado, perfectos para agasallar nesta Pascua. Ampliamos todo isto e moito máis de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Viámolo no arranque do informativo. O Goberno do Estado promoverá a construción de vivenda pública en Pontevedra. Vaino facer a través da nova entidade estatal de Vivenda e Solo. Pedro Blanco, o delegado en Galicia, que polo momento non ofreceu máis detalles, confirmou esta previsión na visita que realizou este mércores ao barrio de Valdecorvos. Aquí comprobou o avance das obras dunha das promocións de vivendas públicas que impulsa a Xunta co apoio de fondos do Estado. O delegado do Goberno en Galicia reivindicou hoxe dende Pontevedra o papel do Executivo Estatal á hora de impulsar a construción de vivenda pública. Fixo dende o barrio de Valdecorvos, onde a Xunta está a construir 74 vivendas cunha achega do Goberno Central de 3,8 millóns de euros procedentes do Plan de Recuperación. No caso de Valdecorvos, pois, como poden verse, pois, é unha promoción na que o Goberno de España tamén está. Pese a que, pois polo de agora pareceme que a propia Xunta de Galicia, a conselleira, pois veu 3 ou 4 veces e a verdade é que non estivemos porque non sabíamos que viñan ni nos convidou, polo tanto, e que contan coa financiación en máis do 26% por parte do Goberno de España. Aí temos o propio logo do propio Ministerio e, polo tanto, tiñamos moito interés en ver exactamente como iba esta promoción. Pedro Blanco apuntou que a cidade de Pontevedra conta con case 2.000 demandantes de vivenda pública rexistrados, cifra que se eleva a preto de 15.000 na provincia, case a metade do total de Galicia. Son as primeiras 74 vivendas de promoción pública que dende o ano 2015, que non se fixe ninguna vivenda, se entregan en Pontevedra. E esas que se entregaron en 2015 tamén teño que dicilo, foron vivendas que se aprobaron no goberno do presidente Pérez Touriño. Por lo tanto, creo que en este caso a urxencia e emerxencia ocupacional por parte do Goberno de España estáse atendendo, estamos atendendo absolutamente en todos os frentes. O delegado asegurou tamén que o Goberno do Estado promoverá directamente a construción de vivenda pública na cidade. Será a través da nova entidade estatal de Vivenda e Solo, coñecida como Casa 47. Efectivamente, cando as haxa, seránlles informados e seránlles detalladas unha por unha, pero efectivamente se vai a ver. Coa competencia en materia de vivenda da comunidade autónoma. Por lo tanto, pero a pesar diso, eu creo que o presidente Sánchez, desde que chegou á presidencia do Goberno de España, creo que detectou e, por lo tanto, foi capaz de ver que había unha necesidade imperiosa de que a vivenda fose unha auténtica realidade e, por lo tanto, promovela. Blanco cifrou en máis de 530 millóns de euros os cartos investidos polo Estado en política
políticas de vivenda nos últimos anos en Galicia. Na provincia de Pontevedra concretou foron 26 millóns de euros para impulsar 1.650 vivendas, mentres que na cidade se destinan 4,6 millóns para actuacións que inclúen a construción destas 74 vivendas e a rehabilitación doutras 75. E co arranque da primavera chegan tamén os primeiros incendios ao Barbanza. Medio Rural confirmaba no mediodía deste mércores un lume forestal que se orixinaba ao redor da 1:30 na parroquia boirense de Lampón. A zona foron mobilizados 2 axentes, 5 brigadas, 5 motobombas e 2 helicópteros. Polo de agora descoñecese a superficie total calcinada, a espera da actualización de datos por parte da Consellería de Medio Rural, nin tampouco a súa posible orixe. Cabe lembrar que Medio Rural, como medida preventiva, suspendeu hai uns días, ata novo aviso, as queimas de restos agrícolas e forestais realizadas por particulares en todo o país. Dende a Xunta piden tamén a colaboración cidadá para que se extremen as precaucións e se denuncie calquera actividade incendiaria da que se teña coñecemento, poñendo a disposición o número de teléfono gratuito 085 o que se pode chamar en caso de detectar algún incendio forestal. Un policía local de Ribeira resultou ferido tras ser agredido por unha parella de delincuentes habituais. O axente sorprendeu a un individuo roubando en varios vehículos estacionados no aparcadoiro de Fafián. Ao haberse descuberto, o ladrón fuxiu en dirección á súa vivenda situada no próximo barrio de Amarella, onde o agardaba a súa parella. O axente logrou alcanzalo no ascensor para darlle o alto, pero foi entón cando a muller saíu do domicilio e golpeou o policía cun teléfono móvil na cabeza, propinándolle varios golpes ata tiralo ao chan. Aproveitaron a ocasión para fuxir ata o interior da súa vivenda, evitando así ser detidos, aínda que os dous autores dos feitos, que contan con numerosos antecedentes, están plenamente identificados. Satisfacción no seo da Federación Galega de Confrarías tras a aprobación de axudas para a rexeneración dos bancos marisqueiros por valor de 23 millóns de euros. A maior parte deses fondos vanse destinar á compensación económica das mariscadoras a pé. As confrarías galegas trasladarán aos seus socios os detalles do paquete de medidas aprobado pola Xunta para a rexeneración dos bancos. A maior parte dos 23 millóns de euros mobilizados permitirá compensar económicamente as mariscadoras a pé que realicen tarefas de limpeza, semente ou vigilancia para a recuperación da produtividade. A cuestión é que hai eses cartos, son 23 millóns de euros que van destinados para eso, e das 9 se van a destinar a pagar son 2.000 ou 2.000 e pico de mariscadores a pé, entre mariscadores e mariscadoras a pé. É verdad que, bueno, tocas os labores que teñas que facer, hai que planificar, facer un proxecto para lle presentar á Xunta, se te agarras ese convenio. Hai cofradías que van a acoller ao convenio, hai outras que van a ir ao cese de actividade. Bueno, de momento son 700 euros que se vai a pagar por un mariscador se traballas as horas que tens que facer para comenzar cando sea a marea, non? Son traballos de regeneración que hai que facer, non? Cando a marea, de limpieza, de se hai que facer siembras, sí, non? Son traballos ordinarios que o mismo sector vai a intentar, porque o proxecto non é dar axudas por dar axudas, non? O proxecto é regenerar os bancos, sabes, somos capaces de regenerarlos e volver para que podamos sacar un sueldo digno, non? Posto que a retribución máxima non excederá os 700 euros mensuais, dende a Federación Galega seguirán a demandar medidas por parte doutras administracións relacionadas coa exención de cotas á Seguridade Social para garantir a rendibilidade da actividade marisqueira. Vemos que non é moita a compensación porque estamos intentando falar tamén co tema do ICM para ver se lle podían deixar exentos de cobrar a tasa do ICM, porque, bueno, sabemos que 700 euros tampouco non é moito desconto a Seguridade Social e que deixe moi pouco, non? Pero, bueno, de momento é o que temos, intentaremos conseguir máis axudas para o sector, pero, claro, estamos falando duns períodos moi largos, non sabemos se vai a ser, en algunhas serán menos, outras máis, pero falamos dun máximo de 12 meses, casi un ano, entón, se queiramos que non, temos que conseguir máis fondos por onde sea para poder axudar a xente, non? Ademais dos 19 millóns que sufragarán os convenios coas confrarías para articular as compensacións, a Consellería do Mar habilitou tamén outras partidas para a adquisición de semente de ameixa, arados e outros labores de recuperación nas zonas de libre marisqueo.
Un grupo de familias de Vilagarcía con fillos con necesidades especiais reclama crear un programa de natación adaptado na piscina municipal. Explican que para a rapazada con autismo, síndrome de Down ou parálise cerebral, unha actividade como esta ten moitos beneficios, comezando pola seguridade, porque habitualmente son pequenos que non son conscientes do perigo. Reclaman que se adapten as instalacións da piscina de Fontecarmoa para esta proposta e se contrate persoal especializado. Este xoves levarán a súa demanda ao Pleno Municipal. Catarina e José son os pais dunha nena de 9 anos con autismo. Eles fan hoxe de voceiros dun grupo de familias de Vilagarcía con pequenos con necesidades especiais. Están todos unidos para reclamar que na piscina de Fontecarmoa se cree un programa de natación adaptado ás necesidades dos seus fillos e fillas. La natación es muy beneficiosa, no solamente para los autistas, sino para todos los niños con necesidades especiales. Es regulación sensorial, es también desarrollo físico de habilidades motoras, es autonomía, pero sobre todo es seguridad, porque niños como mi hija muchas veces no conocen el peligro y se lanzan al agua y sin saber nadar pues podría ocurrir una desgracia. Apoiando esta causa hai xa máis dunha vintena de familias con rapazada con autismo, síndrome de Down, parálise cerebral ou discapacidade intelectual. De momento somos un par de decenas de familias, pero cada vez somos más. Gente interesada en ese tipo de servicio y eso que no llegamos a hablar con los papás de todos los colegios de Vilagarcía, entonces me imagino que la demanda solo va a aumentar. Reclaman un curso cun monitor especializado e tamén unha franxa silenciosa para que os pequenos poidan practicar a natación con tranquilidade. Lo básico sería un curso de natación para que aprendan a nadar con un monitor formado en atención a la diversidad, por ejemplo, pero aparte de eso queremos que también se haga realidad, digamos, una franja como hacen en las fiestas hora silenciosa, pues algo parecido, pero en la piscina. As familias xa trasladaron hai meses esta petición á xerencia da piscina, pero segundo o relato das nais e pais, a resposta é que os pequenos presentan demasiadas necesidades, non teñen persoal cualificado e que as instalacións non permiten este tipo de cursos. Lo único que sería posible es admitir a un niño que presenta un nivel muy bajo de necesidades especiales, pero niños como mi hija o sus compañeros de colegio, por ahora no es posible. Esta petición vaise tratar este xoves no Pleno de Vilagarcía a través dunha moción do BNG. Estamos siendo bastante optimistas. Por ahora la cosa pinta muy bien y creo que los demás grupos políticos van a apoyar la iniciativa, sin duda. Na sesión plenaria tamén está prevista a intervención das familias para defender a súa proposta coa súa propia voz. Falando de demandas, a Consellería de Educación acaba de iniciar os trámites coa solicitude de licenza no Concello para a instalación dun ascensor no Colexio Castelao de Rianxo. Atenden así a unha demanda da comunidade educativa deste centro que viña reclamando este servizo dende hai tempo para dar resposta ás necesidades que presenta o alumnado con diversidade funcional que acode a diario ao colexio. O investimento que se destinará a esta actuación ascende a uns 118.000 euros. A intervención virá a sumarse á rehabilitación integral do centro realizada nos últimos anos na que a Xunta investiu un millón de euros na que se incluiu a renovación das fiestras, o illamento térmico da fachada e o cambio da cuberta. E a deputada de Educación e Mocidade na Deputación da Coruña, Joia Neira, cando o alcalde de Noia, Francisco Pérez, visitaron as instalacións do Conservatorio Municipal de Música da localidade. Durante esa visita, a responsable provincial puxo en valor o apoio da Deputación ao funcionamento dos centros de formación musical. No caso de Noia, a institución provincial aporta uns 25.000 euros ao financiamento do Conservatorio. Acompañada do alcalde Francisco Pérez e a edil de Educación Ana Blanco, a deputada de Educación e Mocidade da Deputación da Coruña, Joia Neira, visitou o Conservatorio Municipal de Música Felipe Paz Carvajal. A visita na que tamén tomou parte o director do propio conservatorio, Serafín Marcos, serviu para coñecer de primeira man o traballo que se realiza no centro, no que se dá formación a un total de 126 alumnos en diferentes especialidades. A Deputación da Coruña aportou este ano unha axuda de 25.000 euros a este centro, que se suma ás máis de 30 concedidas a outros conservatorios e escolas de música da provincia. Estamos hablando, pues de estos centros en los que la Diputación hace un esfuerzo inversor importantísimo en esta línea de colaboración. Hablamos de casi medio millón de euros que se reparten para este tipo de centros a lo largo y ancho de la provincia. En el caso del Conservatorio de Noia estamos hablando de casi 25.000 euros, casi 26.000 euros
fondos que están destinados, bueno, pues a poder sufragar estos gastos que además son importantísimos para un ayuntamiento como puede ser este y como pueden ser los ayuntamientos que existen en la provincia. Hablamos además de un conservatorio, me estaba comentando también el director, ¿no?, con un número importantísimo de especialidades en cuanto a la formación musical. Estamos hablando de más de 125 alumnos y por lo tanto estamos hablando de que la Diputación tiene que ir acompañando a los ayuntamientos, bueno, pues para que sigan fomentando esta educación musical y esta apuesta por la cultura y por la formación de lo que es nuestra juventud. Pola súa banda, o alcalde Nollés agradeceu o apoio da Deputación e tamén da Xunta, que coas súas axudas permiten garantir o funcionamento dun servizo, segundo el, moi importante para o municipio e moi querido pola veciñanza. Aínda así aludiu á necesidade de estudar a transferencia destes centros de xestión municipal á Xunta, para aliviar así os custes financeiros para os concellos. Xa en máis dunha ocasión o Concello de Noia aprobou unha moción respecto desto para que este tipo de centros podasen ser transferidos á Xunta de Galicia. Creo que na provincia da Coruña hai 7 ou 8 casos similares e estamos traballando nese sentido porque realmente o Concello se fai un pouquiño de esforzo importante manter o servicio e incluso creo que o servicio debería mellorar, debería ter moitísimas máis mellores instalacións e mellor servicio, é algo que sempre estuvemos traballando por elo e este goberno vai seguir traballando nese sentido. Ademais de Noia, a Deputación tamén financia as escolas de música de Rianxo, Boiro, Porto do Son e Muros, así como tamén o Conservatorio Municipal de Ribeira. Bueno, e a volta da publicidade van escoitar vostedes o que nos vai contar un experto, un dos mellores expertos que temos en España sobre fígado graxo. É unha doenza que podemos ter unha de cada 3 persoas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Unha de cada 3 persoas poden ter fígado graxo, unha doenza que cada vez está máis presente a idades máis temperás, en boa medida pola mala alimentación. Ademais, a evolución da súa incidencia está aumentando de forma paralela á diabetes e a obesidade. Javier Crespo, un dos maiores expertos de España sobre enfermidades hepáticas, estivo estes días por Pontevedra. Mantivo un encontro no Montecelo con profesionais sanitarios e ofreceu tamén unha charla aberta á veciñanza que suscitou moito interese. O fígado graxo é unha doenza cada vez máis presente na sociedade. O primeiro, para que saibamos do que falamos, isto que é? Grasa dentro del hígado, ya está, sencillo. Fala Javier Crespo, un dos maiores expertos do país en enfermidades hepáticas. La acumulación de grasa, de lo que llamamos esteatosis, dentro del hígado y forma parte de un espectro de la enfermedad más amplio, casi siempre de la obesidad, en el cual la grasa que no se acumula en donde debe estar, que es en el tejido adiposo, se acumula ectópicamente, es decir, en órganos alejados de la grasa. O doutor estivo estes días por Pontevedra compartindo os seus coñecementos con profesionais sanitarios e público en xeral. Quedamos con el no Hospital do Montecelo, onde nos explica que a orixe desta enfermidade parte primeiro dunha cuestión evolutiva, porque o noso organismo acumula graxa por unha cuestión de supervivencia. Hai outra razón, a mala alimentación. El organismo sigue acumulando grasa porque tiene un mecanismo de por si acaso de supervivencia y entonces se acumula y lógicamente desde hace no muchos años, 30 más o menos, empiezan a surgir los alimentos realmente inadecuados, los alimentos ultraprocesados. Para previr o fígado graxo, dieta saudable e moverse. Comprar en el supermercado al lado de casa alimentos de proximidade. Si tú compras alimentos de proximidad en tu supermercado, no tomas alcohol y haces un poco de ejercicio, estás previniendo la enfermedad. O doutor explícanos o alarmante incremento de persoas que padecen esta enfermidade, unha de cada 3 xa, que medra de forma paralela á diabetes e a obesidade. Esos afectados, del 30% de la población afectada, va a desarrollar una enfermedad hepática grave o importante, un pequeño porcentaje que no es más allá del 5%. Claro, el 5% del 30% de la población general es mucha gente, pero no todos van a hacer una enfermedad grave. A investigación, como sempre, clave para entender e curar a doenza. Se está investigando en 3 aspectos fundamentales. Uno es por qué unas personas con grasa evolucionan hacia una enfermedad grave y otros no. No lo sabemos bien del todo. 2, por qué o cómo podemos evitar que la grasa se acumule en el hígado. Tampoco lo sabemos bien del todo. Y tercero, cómo podemos
revertir la enfermedad, es decir, en tratamientos. En tratamientos ha habido avances notabilísimos en los últimos años. Ya tenemos 2 fármacos, semaglutida y resmetirón, aprobados para el tratamento. Cos profesionais sanitarios, o doutor Crespo realizou estes días varias sesións de traballo. O seu paso por Pontevedra rematou no edificio da Xunta en Benito Corval cunha charla divulgativa aberta onde o público tivo ocasión de trasladar todas as súas dúbidas e inquedanzas. Este mércores comemorouse o Día Nacional do Transplante en Pontevedra, fíxose ante o monumento á doazón ás portas do Hospital Provincial. No acto participaron representantes da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés e tamén de asociacións de pacientes como a de doadores e receptores de órganos de Vigo, a DROVI. Durante o 2025 na área pontevedresa rexistráronse 11 doadores e realizouse a extracción de 34 órganos que permitiron realizar trasplantes a 28 persoas receptoras. La coordinación de trasplantes es un equipo que gracias a ellos, que en un momento tan difícil y tan complicado pueden lograr pues esos órganos, ¿no? El hablar con una familia en un momento así es muy difícil, ¿no? Y ellos, bueno, con su preparación y todo, pues ellos son capaces de hacer que esos órganos salven muchas vidas. En el área sanitaria en concreto, pues tenemos unos niveles de donantes pues de los más altos de toda Galicia, la verdad que sí. O sea que sí que es una calentar en la población y pone de manifiesto pues la responsabilidad y la generosidad y la solidaridad de los pontevedreses. El tiempo es apremiante siempre, ya sabéis que eso consiste, por eso comentaba que es muy importante la planificación y que todas las personas que desean pues donar sus órganos lo pongan de manifiesto de antemano, porque así las cosas van muchísimo más rápido y facilitan la labor tanto de los equipos médicos como de toda la logística y por supuesto pues la decisión de las familias en momentos tan duros y tan difíciles. Máis asuntos, o programa universitario para maiores da Universidade de Santiago Camiños de Coñecemento e Experiencia regresará un ano máis á Pobra do Caramiñal. Desenvolverase do 20 ao 30 de abril e incluirá un total de 6 sesións informativas vinculadas ás áreas do patrimonio eclesiástico, documentalismo fotográfico e espazos dixitais. Esta mañá presentábase na Pobra unha nova edición do 4º ciclo do programa formativo universitario para maiores da Universidade de Santiago, Camiños de Coñecemento e Experiencia. A iniciativa, dirixida a persoas maiores de 50 anos, conta cunha gran aceptación na localidade, de aí que dende o Concello volvan a organizala. Nesta ocasión desenvolverase a semana do 20 ao 30 de abril. Que nos parece, moi importante chegar a formación universitaria a persoas a veciñas e veciños, non? E promover un pouco o acceso ao coñecemento, aparte de todo, que tamén fai como unha actividade para facer máis relacións sociais. O programa nesta edición incluirá un total de 6 sesións informativas vinculadas ás áreas do patrimonio eclesiástico, o documentalismo fotográfico e espazos dixitais. O primeiro seminario é referido á achega ao patrimonio eclesiástico e ás ermidas na Pobra do Caramiñal e vai a ser o día 20 ao 27 de abril. O segundo seminario é un referido ao documentalismo fotográfico do Photosession ás redes sociales. Está impartido pola docente Katia Acino, investigadora do Departamento de Pedagogía Didáctica, e falaranos do documentalismo fotográfico, da era de ouro das revistas fotográficas, do auxe do fotoperiodismo urbano e das redes sociais e a fotografía cidadá. E xa o derradeiro seminario tratará sobre a creación e a participación en espacios dixitais, ferramentas e comunidade, que serán o 29 e o 30 de abril. As persoas interesadas en participar nesta nova edición do programa, que é totalmente gratuito, poden obter máis información ou inscribirse na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler.
A Casa da Cultura de Outes acollerá este venres a xornada final do proxecto Renatur coa asinatura dun acordo de custodia fluvial que ten por obxectivo garantir a continuidade do traballo desenvolvido na contorna do río Tins. Ademais do alcalde de Outes, Francisco Calo, subscribirán este acordo representantes da Fundación CER, que aglutina as universidades, e Montescola, que traballarán para conformar unha rede de colaboración estable entre a administración, o ámbito científico e o tecido social para a conservación e o cuidado do entorno. Durante a xornada aberta á veciñanza procederase tamén á presentación de resultados do proxecto, así como a inauguración dos novos paneis divulgativos e do bosque comestible. Xa está en marcha a terceira edición do Mais Música, o programa da Deputación de Pontevedra de apoio á programación musical nos concellos de menos de 50.000 habitantes. No seu marco desenvolveránse case 100 concertos que, ademais, buscan impulsar a música feita en Galicia. Son 700.000 euros dirixidos a apoiar a programación musical, promover o sector galego e descentralizar a actividade cultural. O programa Mais Música da Deputación de Pontevedra medra na súa terceira edición. No seu marco desenvolveránse 93 concertos, 15 máis que no ano pasado. Todos serán en municipios da provincia de menos de 50.000 habitantes. Está pensado para que chegue a música a todos os recunchos da provincia, vivan onde vivan. Falamos de reto demográfico, un área que creamos cando chegamos aquí ao goberno, e vinculamos reto demográfico de entrada cando falamos deso con infraestructuras, autoestradas, centros de día, moitas cousas. Pero nós desde a Diputación queremos afrontar o reto demográfico tamén desde a cultura. Ademais de descentralizar a actividade cultural, esta iniciativa busca apoiar a programación musical e promover o sector galego. Como novidade, este ano cada concello pode programar un concerto máis con respecto ao 2025, ata un máximo de 3. Outro aspecto novidoso é que o catálogo de artistas ampliouse nun 28% ata os 286 músicos. É unha maneira de lanzar ao mundo a grandísima música e os grandísimos artistas que temos aquí na provincia, en particular, en Galicia, en particular na provincia, en galego. Esta terceira edición desenvolverase entre os meses de maio e decembro. Celebraránse nos 58 concellos beneficiarios actuacións de 56 artistas e bandas galegas diferentes, das cales 24 debutarán este ano no circuito. Todo isto está para botar a andar, para disfrutar destes 8 meses nos que se van a celebrar os concertos, onde van a disfrutar os veciños e as veciñas dos nosos concellos, pero tamén todos esos que nos visitan. De aí a importancia de darlle visibilidade a este programa. Esta terceira edición do Mais Música estivo dotada con 700.000 euros. Pontevedra recupera o Galegote. Tras un ano de ausencia, o Festival de Música en Galego volve aos locais da cidade. Será os días 24 e 25 de abril. Dende a organización destacan que a música en galego está nun momento doce que permite traer ata Pontevedra artistas consagrados e emerxentes. Así, o cartel inclúe nomes como Eladio e los Seres Queridos, Kid Mount, Chicharrón ou Porto Santo. Volve a Pontevedra o seu Festival de Música en Galego. Tras un ano de ausencia, a cidade recupera o Galegote. Será os días 24 e 25 de abril. Recuperamos o Galegote nun momento moi doce da música galega e da música en galego. Podemos xuntar escena local con escena de fora de Pontevedra. Podemos xuntar nomes xa consagrados da música en galego con nomes máis novos e ademais un abano estilístico pois moi variado. Demostra que somos unha cultura viva, que temos unha escena moi potente. Aínda que o venres 24 celebrarase o primeiro concerto, o día forte será o sábado. Artistas consagrados e músicos máis novos convivirán nun cartel con propostas para todos os gustos. Dende rock a jazz, pasando polo indie e a música urbana. Actuarán no Galegote nomes como Eladio e los Seres Queridos, Kid Mount, Chicharrón ou Porto Santo. É a nova ola de rapazas e rapaces que están empezando a encher moitas salas e logo estar en todos os festivais importantes como o surfing que hai en Galiza. Non neses grandes eventos que son, ao final, o de sempre, pero que para nós o Galegote é moi importante porque é unha referencia
que todos estes artistas empecen a despuntar un pouco. Os escenarios serán as prazas e os diferentes locais pontevedreses. Imos a facer unha ruta durante todo o día. Todos eses locais, pues, iremos a Gramola, iremos ao Diaño, iremos a la Verbena, a la Pomada, al Chato, ao Campillo de Santa María, a Nasa. Os horarios de cada actuación aínda están por concretar e publicaránse nos vindeiros días. A Asociación Ágape organiza este sábado en Ribeira o seu mercado solidario. Instalarase no Malecón en horario de mañá e ofrecerá produtos artesanais do máis variado, perfectos para agasallar nesta Pascua. A Asociación Galega para o Acompañamento Persoal e Educativo, o Ágape, sacará este sábado a súa tenda solidaria á rúa, cun mercado na Avenida do Marecón. Varios expositores instalaránse no cruce coa Rúa Peonil e ofrecerán artigos do máis variado, dende artesanía e complementos ata xoguetes ou adornos de xardín. É unha iniciativa máis dentro da nosa asociación para intentar conseguir fondos que podan repercutir no benestar das familias que nos estamos atendendo, son familias vulnerables. No mercadiño vamos a ter un poquinho de todo. Vai a ser este sábado 28 ás 10 da mañán, de 10 a 2 imos estar abertos. Entonces aí hai produtos de diferentes tipos, hai artesanía feito por persoas locais daqui de Ribeira e da zona. Temos tamén algúns xoguetes, digamos, que os nenos neurodiverxentes suelen necesitar para manexar un pouco o estrés. Temos tamén moitas cousas que representan a tenda solidaria, produtos artesanais de ganchillo, colchas, sexéis, bolsos, complementos. Temos cousas novas tamén, vai haber maletas, libros, un pouco de todo. Dende o Concello de Ribeira, que colabora na organización da iniciativa, animan á cidadanía a facer gala da súa solidariedade, aportando o seu grande area a esta entidade que traballa en favor dos máis vulnerables. Como concejal de Servicios Sociales, pues agradecer esta iniciativa, animar a todos los vecinos y vecinas de nuestro municipio y de concellos adyacentes a que se animen a venir este sábado, valorar este tipo de iniciativas y como concejal de Servicios Sociales también decir que tenemos un tejido asociativo que cuando hay que ayudar, cuando hay que estar ahí a favor de personas, familias vulnerables, pues ahí lo tenemos, es de agradecer, igual que la asociación Ágape. Colaboran tamén na organización deste primeiro mercado solidario a Academia Liberty e Abraham Benítez. E seguimos en Ribeira. Este mércores presentábase tamén unha nova edición das Rúas Musicais. Terá lugar na Semana Santa, ofrecendo unha dúcia de concertos de distintos xéneros musicais a cargo de grupos e artistas locais. Dende o Concello destacan a importancia desta iniciativa que busca, por unha banda, axudar a dinamizar máis o municipio a nivel social e económico e, pola outra, apoiar os artistas. A proposta coa que colabora a Asociación dos Taleiros prevé fomentar tamén o concepto do tardeo. Entre os grupos participantes destacan Loren Tebra, Amores de Barra, Agencia Tributaria ou os Bugis, entre outros. Pois así rematamos, pero xa saben que continuamos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.